Estes días o pobo anda un pouco alborotado. Acordaste dun rapaz que se chamaba Lorenzo e que estaba en a compañía dun can pequeniño de rabo duro? Pois Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas na dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara. Por novos de cores. Xa puso 2 amarelos, un rosa e 3 ben de mar. Además, no di cacaracá como las otras galiñas. Di cocorocó. E isto ten preocupada as autoridades. Tan preocupadas as ten que hai 4 días que chegou un oficio a Lorenzo pedíndolle que entregara a galiña polas boas. Lorenzo negouse, porque aínda que lle dixeron que só é para que a vexa un veterinario, o certo é que, segundo dixo o señor Casimiro, o porteiro do concello, a galiña van a matar. O alcalde Manolito Listón dixo unhas declaracións que fixo para a televisión e para os xornais que non se podía tolerar a existencia dunha galiña azul. Porque, segundo Manolito Listón, unha galiña azul que pon ovos de cores e di cocorocá en vez de cacaracá non é unha galiña como é debido. O cobo anda todo alborotado e o pobre de Lovento non levanta la cabeza. Antes paseaba todo contento coa galiña pola rúa, pero agora está na casa. E algúns din que ten a galiña disfrazada de branco para que non a coñezcan. Pero de certo pouco se sabe. Eu non sei que vai pasar, porque os veciños están de parte de Lorenzo e da galiña. Non teñas pena, que xa che contarei en que queda isto. Lorenzo encárgame que che dé lembranzas da súa galiña azul. Sabes que se arranxou o asunto da galiña azul de Lorenzo? Verás, o día aquel que che escribín contándocho todo, resulta que a eso das 5 da tarde chegaron os gardas a buscar a galiña azul de parte de Manolito Listón. E a moito sol podía ser un día ledo, se non fora pola pena que tiñamos todos. A xente congregouse diante a casa de Lorenzo. Habería por aí máis de 1000 persoas. Eu tamén fun. A que non adiviñas o que pasou? Pois o día anterior alguén descorreu que a mellor maneira de arranxar as cousas sería tinguir todas as galiñas do pobo pintándolles de vermello 5 plumas da dereita. E despois solta alrededor da galiña azul de Lorenzo. Como nós non temos galiñas na casa, fun á feira de Allariz a mercar unha tinguina de azul tamén. Cando chegaron os gardas, atoparon tanta galiña igual que non sabían cal era a de Lorenzo. Só houbo un pequeno despiste, foi cousa do Leoncio que se trabucou e apareceu cunha galiña pintada de vermello. Cando lla viron os gardas, querían lla matar. Se o viras escapar, ca súa galiña debaixo do brazo e berrando. Para gustos fixéronse as cores. Agora o Manolito Listón di que cando chova todo se vai arranxar, que as galiñas han perder o tinte e que entón xa veremos. Pero por o de agora vai moita calor e temos o verán enteiro por diante. De momento Lorenzo andaba a mestrar a galiña para que polo menos en público aprendera a decir cacaracá en vez de cocorocó. Claro que a xente do pobo ten unha contraseña para conocer a verdadeira galiña azul. Xa xa direi cando veñas. Mañán voume de viaxe. Cando volva seguireiche contando historias, que por aquí sempre hai algo que contar.